A empresa Valoriza continúa coa súa campaña de concienciación nos centros escolares e nos clubs deportivos de Meis, Vilanova e Cambados. As súas actividades chegaron este martes ao CPI de Mosteiro e ao CIP San Bartolomé de Vilanova. A campaña busca concienciar os máis pequenos da importancia da reciclaxe e do cuidado do medio ambiente. Bueno, en este caso, esta actividade que temos aquí detrás son os nenos e nenas da ESO, dentro están con outra charla para os de quinto e sexto de primaria, eles son o futuro. Eu, como lle decía agora na charla, o cambio climático xa está aquí, e veu para quedarse e solamente está nas nosas mans atallalo, non? Atallar un pouco todo aquilo que non fixemos durante moitos anos que cuidar o noso planeta, non? Entonces, eles que son o futuro son a quen temos que concienciar e a quen temos que educar, obviamente. A actividade nos centros escolares conta de dúas partes, unha teórica e outra práctica. Bueno, pois a cada actividade se encauza en canto a idade dos nenos, non? Dentro se lles foron poñendo unhas diapositivas, se lles vai indicando pois a importancia de botar cada envase no seu contenedor, pero logo van a sair todos aquí fora, van a ver como se recicla, van a ver como cada contenedor entra nunha parte deste camión, que é un camión dos novos que temos na empresa que ao principio non había camións novos, pero agora xa están os camións implantados, que tamén é moi importante a contaminación dos camións, que agora estes camións non contaminan pois casi nada, non comparado cos que había, e creo que os nenos lle vai a gustar moito cando veñan, cando poidan ver o camión como funciona, entrar incluso dentro do camión. É unha actividade que é educativa, pero tamén lúdica para que eles estén pendientes e estén atentos e salgan daqui hoxe cunha concienciación importante. O obxectivo é que os máis pequenos tomen conciencia da importancia da reciclaxe e da boa maneira de facelo. Deste xeito, axudarán nas súas casas a botar o menor lixo posible ao contedor verde. Os pequenos teñen que educar aos maiores, a ver se así conseguimos. De feito, dentro duns anos, con esta xuventude, non vai haber problemas deste tipo que están concienciados, pero hai que convencer aos maiores. É de fomentar que os nenos cheguen ás súas casas e que lle digan ás súas familias, lle falen da importancia que ten a reciclaxe, de botar cada envase no seu contenedor, da importancia que ten, queremos educalos, da importancia que ten non tirar papeles ao chan, que axuden a empresa que limpa o cole, están aquí as traballadoras da empresa e é moi importante que lles vexan a cara, que sepan quen son as persoas que cada tarde, cando eles non están, limpian o cole, e a importancia de axudarlles de papeles que hai que botalos na papelera e non deixalos tirados no chan. O que tratamos fundamentalmente é educar no respeto ao medio ambiente. Ademais da concienciación medioambiental, a importancia da reciclaxe tamén se traduce en beneficios económicos, xa que canto menos lixo acabe no contedor verde, menos gastos terá o Concello de Meis.